Rosalía, porque aínda que Rosalía, como sabedes, morreu antes da fundación da Academia, esta é a súa casa e sen ela non existiría. Hoxe celebramos o aniversario que é pasado mañá realmente do nacemento de Rosalía. Un nacemento do que temos registro por unhas pequenas liñas arrepiantes no bautismo que, como sabedes, no que hoxe o Hostal dos Reis Católicos, que din así: o nome e non leva número por non pasar a inclusa. Eu cada vez que leo iso, pois non podo evitar que se me poñan os cabelos de punta, porque dá impresión aí que Rosalía estivo aí nun tris de efectivamente pasar a inclusa, mas afortunadamente non foi así e chegou a ser a grande escritora que todos celebramos hoxe. Neste acto o que se vai establecer é un diálogo entre a poesía de hoxe e Rosalía e entre a música e Rosalía. Entón, para a música temos a Roi Casal e a Silvia Ferre, que van comezar precisamente o acto cun texto de Rosalía. Ao pé dun olmo sentada de loito cuberta
con Rosalías comenzou moitísimas cousas, o feminismo, Galicia a sentirse como algo distinto, que sentimos no noso corazón. Ela puxolle palabras cando daquela non estaba ni moi de moda. Nos collemos esas palabras para facer música, que nos levou por moitos sitios do mundo. El me conectou con Naira Vida, despois vos explicarei como. E simplemente quería decir que pois para min era obrigado estar hoxe aquí para alguén que collemos as letras de Rosalía, puxemos casi en radiofórmulas, porque con Rosalía se pode, eu creo que tamén foi a primeira tía pop que había que hubo no planeta. Con ela se pode facer prácticamente de todo. Xa digo que para alguén como a min, que gracias ás súas letras puido desarrollar, comenzaron a carreira musical despois de estar 10 anos en Milladoiro, como artista. As letras para min era, sempre me preguntan, pero por que usted, vamos fora a tocar, me preguntan por que, aparte das miñas letras, me dedico a musicar, porque eu non son un cantautor, ao uso, me dedico a musicar tamén poetas como tamén Manuel María, que tamén do título ao segundo, aquí está a súa querida dona, verdad? Esa letra, máxicamente bello, porque me adiquei, metí en Argentina, lembro, cando fixemos así da lá, a musicar poetas do meu país. Eu sempre digo que é un ecosistema cultural galego que sería imperdonable pasar por riba del, pasar pola vida sen interrelacionarse. Algo, unha riqueza que temos, unha sorte que temos como país, e para min, xa digo, xa la veñan moitas outras Rosalías que poñen este país no que está. Con todos vos, deixo vos coa voz de Silvia Ferre e con Rosalía, para decir co futuro das mulleres. Acabó.